Infiltracións é un novo proxecto posto en marcha desde o Museo de Pontevedra, onde convidamos a 2 artistas cada ano para traballar sobre a colección. Son obras de nova creación feitas en relación con obras xa existentes da colección do museo e que ademais, se están expoñendo nas mesmas salas onde están as obras da colección. Mónica Alonso é unha artista que leva décadas traballando especialmente sobre as cores con usos terapéuticos, con usos hospitalarios, coas cores como reflicten para ela os estados de ánimo das persoas. Entón, para este proxecto titulado A pel do museo, o que ela fixo é extraer de algúns dos cadros ou de esculturas do museo estas tonalidades de pel que son estas que se expoñen ao lado das pezas orixinais. A pel do museo é un proxecto fortemente perceptivo. Consiste en localizar distintas cores da pel nas distintas obras que hai na colección do museo. É a historia dunha coleccionista de cores pel que está obsesionada con ter o maior número posible. Resultalle difícil localizar as cores pel na pel viva, entón pensou que nas obras de arte podía atopar as peles moito máis depuradas porque os artistas que as fixeron xa tomaron decisións antes. As cores carne e as cores da pel son un interés no meu traballo e levo traballando ao longo de moitos anos. Teño xa pezas con cores conxestivas, con cores tristes, verde marciano. Entón, quería ampliar a gama das cores como un coleccionista e tamén me interesaba moitísimo obter as fórmulas porque é como a proba real de que esa cor existe. E a posibilidade de que o espectador colla a fórmula e a poida repetir. Pois este proxecto eu creo que aporta novas lecturas sobre a colección, atraendo novos públicos que ao mellor xa se achegaran á colección, pero é, digamos, unha nova excusa para volver a percorrer as salas, e unha maneira de introducir estes creadores ou creadoras novas nas salas da colección para fomentar e estimular a creación de novas obras.